Ola, son Nair e veño falarvos de Galicia durante o primeiro terzo do século XX. Xa a finais do XIX, despois dos coñecidos como séculos escuros, o galego comeza unha recuperación como idioma literario, cultural e histórico. Do mesmo xeito, o seu uso oral descende. Débese a que a nosa lingua non vive todavía nunha situación normalizada, e iso provoca o seu retroceso tanto en ámbitos sociais como en xeográficos concretos, maioritariamente os urbáns. En canto ao contexto sociopolítico a inicios do século XX, a sociedade galega seguíase a caracterizar pola concentración do poder económico nun sector minoritario, dado o sistema agrícola aínda feudal e pola crecente emigración que ia valirando o país. A emigración galega a América durante o primeiro terzo do século determina tamén o aporte de recursos culturais e habilidades técnicas adquiridas en ultramar, que incorporan á súa volta os emigrantes retornados. Tamén os non retornados contribúen coa creación de centros de escolas nas que a ensinanza agrícola ocupa sempre un lugar destacado. Este fenómeno aportou tanto recursos económicos como culturais ao proceso de innovación e de articulación social que representa o agrarismo. Mais, o pobo galego seguía a estar en mans dos ricos e formaba parte do sistema feudal. Ante esta situación de injustiza, nacen asociacións agrarias dispostas a levar a cabo protestas sociais e a alcanzar unha gran resoanza no campesiñado, como foi o caso da Liga Agraria de Acción Gallega. Este movemento agrarista do que estou a falar comeza a articularse dende a última década do XIX, pero a súa auténtica eclosión prodúcese na primeira década do século XX. As súas raíces políticas e o seu protagonismo na loita antifeudal e anticaciquil non ocultan o seu papel como instrumento clave para posibilitar, controlar e dirixir a innovación tecnolóxica na agricultura galega en beneficio dos labradores ao longo do primeiro terzo do século. A toma de conciencia dos campesiños fomentada polo seu acceso á propiedade da terra, unida á evolución do galeguismo hacia o nacionalismo, provoca un salto cualitativo na utilización da lingua galega. Isto vai tan da man do idioma que aparecen as denominadas Irmandades da Fala, que supoño que vos soarán. As Irmandades da Fala foron fundadas na Coruña en 1916, dotouse dun medio de expresión exclusivamente en galego, a nosa terra. Mais se as Irmandades naceron co obxectivo de defender a dignificación e a ampliación dos usos da lingua, 2 anos máis tarde, con destacados personaxes como Vilar Ponte, Castelao, Risco, Losada Diéguez ou Cabanillas, como podedes ver por orden nas imaxes, formulan un plano xeral de actuación política tendente a lograr o autogoberno pleno para Galicia e a súa federación cos restos das nacións que compoñen a Península Ibérica. É neste mesmo ano cando celebran a primeira Asamblea Nacionalista Galega, que tivo como conclusións a reivindicación da autonomía integral, a oficialización da lingua e a inclusión de Galicia na Sociedade de Nacións de Xinebra. Por unha banda, as Irmandades promoveron a elaboración de dicionarios e gramáticas, estudos lingüísticos e reivindicaron a presenza de galego na administración e na ensinanza. É neste contexto cando aparece a revista Nós, da man de Vicente Risco, Otero Pedrallo e Covillas, que conforman o coñecido Grupo Nós, e eles únese a figura de Castelao, que tal como podedes ver tamén están por orden. A súa intención era sacar a cultura galega do folclorismo e do influxo da lingua castelá, modernizándoa e universalizándoa, ou poñela en contacto coas ideas e os movementos culturais vixentes en Europa naquela época. Posteriormente, no 1923, fúndase o Seminario de Estudos Galegos, conformado por un grupo de estudantes universitarios coa ideoloxía da xeración Nós. Tiña o obxectivo de dotar a Galicia dunha institución que fixese posible o estudo de todos os seus aspectos. Con eles, ampliarase o uso do galego na prosa científica e técnica. Tamén se potenciará unha actividade investigadora e divulgadora en diferentes campos. Co comezo da República en 1931, todo o galeguismo vai confluir no Partido Galeguista, cuxo obxectivo era acadar autonomía política, redactando un Estatuto de Autonomía, posteriormente aprobado polas Cortes en 1936. No artigo 40 deste mesmo establécese a cooficialidade de galego-castelán, mais o golpe de Estado franquista impide que entre en vigor. Despois disto, nunca mellor dito, o resto é historia.
Espero que, ademais de disfrutala, esta pequena presentación vos servise para ver que se leva loitando moito dende fai moito polos dereitos de Galicia e promover a nosa lingua. Ata a próxima.